O ben feito leva tempo. Así comezaba esta mañá a presentación do presuposto para este 2020. O orzamento de 79.336.000 euros é o máis alto da historia de Pontevedra. Unhas contas que ademais teñen un forte compoñente inversor, social e medioambiental. Son uns orzamentos, eu definiría, altamente inversores e con un fondo contido social, pero tamén medioambiental. As dúas cousas, non? E o que intentamos nestes orzamentos, de acordo tamén co Pacto de Goberno, é estender a todo o Concello os parámetros de calidade urbana a barrios e parroquias, pero especialmente unha cuestión que facendo fincapé no mantemento do que xa está feito. Fincapé no mantemento do que xa está feito para conseguir, bueno, pois a excelencia nos espacios públicos urbanos, nos espacios naturais, nos equipamentos e nos servizos. O orzamento inicial de Pontevedra supón un crecemento do 3,5% con respecto ás contas do ano anterior. No capítulo de inversións a cifra chega ata os 10,3 millóns de euros. Un presuposto destinado a reformas como a do barrio de Mollabao, a de Loureiro Crespo ou a do futuro complexo deportivo da Parda. Na parte de transferencias de capital, o Concello destinará 2,6 millóns de euros ao Gran Montecelo e a reforma da estación de autobuses. Creemos que son, ademais dos maiores presupostos de Pontevedra, son os presupostos moi inversores, moi pegados ás necesidades dos veciños e das veciñas, uns orzamentos que, como tamén dixo Miguel, son dinámicos e que no seu momento, coas incorporacións que se vayan producindo ao longo do ano, pois seguirán medrando para facer frente a todas esas necesidades que van xurdindo. Nós estamos profundamente satisfeitos de como se levou todo o proceso de negociación e, sobre todo, de como culminou esa negociación cuns orzamentos dos que nos sentimos profundamente orgullosos. O alcalde de Pontevedra asegurou que o incremento dos presupostos vén dado polo crecemento de poboación e pola mellora da actividade económica, xa que, tal e como recordou Lores, as tasas continúan conseladas por quinto ano consecutivo. O incremento do orzamento ven dado maioritariamente polo incremento de población, actividade económica, convenios, por cuestións que non teñen nada, e en todo caso pola detección pola actualización de censos e detección de algún tipo de fraude, etc. Pero as tasas, xa fixemos esa información no seu día, tasas se manteñen exactamente igual. Se incrementan en base ao crecemento dos servicios, por número de veciños ou por número de usuarios, non? O Goberno municipal espera poder aprobar este presuposto no pleno ordinario de febreiro.